Para o verán aumenta a demanda de vivendas de alugueiro de vacacións e, polo tanto, as estafas inmobiliarias multiplícanse e son cada vez máis difíciles de detectar. Por ejemplo, el uso de inteligencia artificial para generar respuestas automáticas, la copia exacta de una página web y los métodos de pago que ahora son muy difíciles de rastrear. En Galicia, ¿dónde se sitúa principalmente? En zonas costeras, al final, provincias de Coruña e Pontevedra. Son moitos os métodos que empregan os estafadores para atrapar as vítimas, que case sempre teñen que ver co prezo, pero tamén xogan co tempo e a urxencia, para evitar así que as vítimas verifiquen e pensen máis da conta. Yo encuentro este alquiler, hago el mismo método de pago no seguro y cuando llego ese alquiler no existe o bien ya hay otras personas en el lugar. Por este último, a Garda Civil investiga unha muller de Bueu por un delito de estafa ao alugar presuntamente vivendas na illa de Ons. Para evitar caer nestes calotes debemos manter certas precaucións, entre elas a de coñecer a zona que visitaremos e a súa normativa, empregar plataformas coñecidas e a de verificar datos de identidade do arrendador.